A principios desta semana, o alcalde de Ribeira presentaba ao resto dos grupos da corporación os orzamentos que volverá a levar a pleno o próximo martes. Manuel Ruiz tentará aprobar unha proposta actualizada das contas que foron rexeitadas hai 6 meses, apelando á responsabilidade dos grupos para evitar que o novo goberno resultante das urnas se vexa obrigado a traballar cun presuposto prorrogado, que non permitirá facer fronte ás necesidades reais do Concello. De facilitar a súa aprobación, o Grupo Popular comprométese a facer o mesmo no caso de que un goberno alternativo opte por modificar os presupostos tralo 28 de maio. O meu ofrecimiento aos grupos foi que aqueles grupos que podan votar a favor ou que se absteñan, pois poden contar con que se as eleccións levan a un cambio de goberno, o meu grupo non sería, en este caso, obstáculo para que se podera modificar o presupuesto que agora levamos. É dicir, claramente que este presupuesto non é un presupuesto que no caso de que este equipo de goberno non fora refrendado pola ciudadanía de Ribeira, impedira cambiarse. O orzamento proposto polo Grupo de Goberno supera os 32 millóns de euros e recolle a importante suban algunhas partidas como o gasto de persoal derivado do incremento salarial e a aprobación da RPT. O primeiro, os gastos de personal. Do ano 21 aprobado o ano 23 hai un desfase que supera o 1,5 millón de euros. Se o Pleno volve novamente a rexeitar os orzamentos, Ruiz advirte de que habería que botar mando remanente de tesourería e de créditos extraordinarios para garantir servizos tan necesarios como a escola infantil, o mantemento anual do Concello ou o servizo de atención a domicilio, entre outros. De non ser así, non aprobar os presupuestos, lóxicamente, o remanente tería que ir para outro tipo de gastos que xa non teñen ese carácter anual, pero lóxicamente ao final te intentarás arreglar a través de remanente o que non debía facerse, como é o servicio de atención a domicilio, etcétera, etcétera. Haberá que agardar ao martes para ver que postura adopta o resto dos membros da corporación. Algúns, como BNG, xa anunciaron que presentarán unha emenda á totalidade, solicitando a devolución do proxecto orzamentario para elaborar unhas contas novas que dean voz tanto á oposición como ás asociacións e colectivos do municipio.